A 20ª edición do Ardelucus comezou coa chegada das lexións enmascaradas á cidade, rodeando a muralla para acceder ao foro pola Porta Miñá. Romanos e castrexos saíron de novo á rúa coas restricións que este ano impuxo a pandemia e a choiva. As asociacións reducidas en integrantes instaláronse nunha dúcia de localizacións de Lucus Augusti, a meirande parte concentrada no Macellum, no Parque de Rosalía de Castro. O lume da festa de recreación histórica da cidade mantívose acceso de xeito presencial e virtual nas redes sociais para manter as medidas de seguridade que impón a situación sanitaria. A tradicional fortificación da Cors Terceira Lucensium na Praza Maior mudou desta volta nun campamento con tendas no que na noite do sábado ou domingo, tras o ritual de acendido do lume cerimonial, desfilaron pola contorna. O Ardelucus despediuse de lucenses e visitantes co convencemento de volver ás súas orixes na vindeira edición.